Bueno, pues vamos a terceira regional grupo 16. Estos fueron os marcadores. San Roque 1, Baleidos 2. 2-1 gaña Miño a Chapela. Peña Chapela 2, Moledo 1. 0-0 Mosén de Coia. Nieto 4, Fortuna Vigo 1. Descansou Donas. Lídere, un Nieto con 44 puntos. Por abaixo, último, Fortuna Vigo con 0. Vamos, Cabindeira xornada. Fortuna Donas, Chapela Nieto, Baleidos Miño, Moledo San Roque, Coia Chapela. Descansará o Mosende. Vamos co 17 grupo para rematarse os marcadores da fin de semana. 8-0 Vilasobroso a Louredo. 3-2 Nespereira a Tíos B. San Juan 1, Atlético Villar 0. Caselas 2, Areas B 1. Descansou Pontellas. Vilasobroso ahora novo líder, 39 puntos. Pontellas 37, San Juan 36, a Tíos B 31, que está afloxando de que maneira. Nas últimas jornadas, sendas derrotas. 27 Villar, 25 Caselas B, 21 Castelo. 16 para Nespereira Cultural Areas, 13 Covelo. Louredo 6 puntos. Vindeira xornada Louredo Nespereira. Atios Covelo, Castelo San Juan, Villar Caselas B, Cultural Areas B, Pontellas e descansará o Vilasobroso. Todo aquí con el Fernández, como cada luns, os marcadores da xornada. De fondo as imágenes do Candián Chaín, teñen o partido cos goles e as declaracións dos xogadores do Chaín o remate do partido. De Ferro, ese punto de honor e que palabras fermosas, sin complicarse a vida con ese gol que pudo ser para eles, pero que era fora de xogo. Segundo colexiado Díaz Cruz. Honra este home as palabras. Como sempre, un saúdo para Ferro, para toda a directiva do Chaín, o mesmo que pro Candián, da man de Mari Carmen, que como sempre, bueno, solo falta xa que nos leven o camión nas súas mans. Dá gusto así traballar. Teñense algunhas das imaxes de juveniles. Celta 2, Racing de Santander 0, onde estivemos por doble partida nun campo e noutro. Comenzaba ás 4 menos cuarto os juveniles e ás 4:30 facía o Candián Chaín. Nos puxemos no Nidia Móvil. Bueno, temos un equipo de potencia que se escoitaba no campo da Madroa. O xogador do Celta quedaba un pouco estupefato escoitando no descanso a nosa parafernalia retransmitido partido en directo cos compañeros del Laberinto Deportivo, que como sempre chapó, fixérono de escándalo. Para Fernando Martínez N, para o ese rapaz que debutou onte, que por certo fixo, damoslle un 10. Saludos en el Fernández, a vindeira fin de semana, máis fútbol, aí entroido pola zona, nos, a ver si nos poñen o partido domingo mañán do Celta en Lourambal. Si queren ver fútbol, non se perdan a este Celta que mete medo.